é a túa gran idea? Vamos, digo eu, que non sei. Debín consultarcho, sei non. Pero... Non sería para tanto. Non me berres. Ti non tes nada que advertirme, oiches? Ti és un Manchester. E ainda por riba é home morto. Xa. Todos temos días malos. Venga. Non. Está moi mal, Pincho. Que dame, sáltame, dame! É que estamos como amogados. Es moi home aquí sentado no sofá sen mover un dedo. Pero se necesitas algo, pégame un toque. Ti tomo todas as precaucións, está claro? Teño ganas de verte. Pois difícil, que agora xa non estamos xuntos. Estásme despedindo. A onde? Non sei. Ao sur, lonxe. Veña, que me dis? Non soa mal. Vai que non. Veña. Hai un tempo iría contigo, sen pensalo. Pero agora... Ti o perdes. E por que non quedas ti aquí? Comigo? Non podo, Vane. Estou en busca e captura. Se me trincan vou directo pro caldeiro, entendes? Agardaría por ti. Pero xa sabes como me poño cando bebo demais. Como? Estúpido e inútil. Non me provoques. Ou que, Mateo, que me vas facer? Aguantas Violarme? xa, hostia. Que medo. Non te pases, bonita, non te pases, que sigo sendo xefe. Toma, xefe. Non te me alteres. Grazas. Prefires beber só ou queres que che busque compaña? Vanessa, eu fodo con que me dá a gana. Estupendo. Non sabes canto che agradezo non ter que ocuparme das túas pequenas necesidades. Xa, claro. Agora vai ser ese o problema. O problema é que traballamos para Aníbal. E por primeira vez estamos facendo negocios de verdade. E non penso estragalo todo por culpa dos teus caprichos. Vane, pero que faz? Tiñas razón, Pincho. Estou só. Pasou algo, nena? Pasou que o perdín todo. O poder. A Diego. Xa non me queda nada e non sei que facer. Pois é moi fácil, Vane. Vane, telo teu fillo. E tesme a mí. Imos recuperarnos, Vane. Como? Non vai servir de nada, Pincho. Aí equivocaste, Vane. Entre os dous, imos conseguir que o nome dos Veloso volva a soar con respecto a Sardiñeira. Quero un vaso de auga, un café. Pois unha raya veríame guai. Pero será moito pedir, non? Que facía esa droga no seu coche, señorita Diaña? Vai preguntar outra vez o mesmo? Non o ten aí escrito ou que? E outra vez co conto da festa. Estamos falando de 300 gramos de haxís. Ia ser unha macrofesta. Sabe o que significa iso? Sí. Que me vai botar o sermón. Outro día veo ao despacho unha neniña de papá que se tiña por Divine e que me tratou como unha merda. Adivina quen dixo que era. Pois non sei. Pares Hilton. Case. A moza de Ricardo. A ver, contame. Que me tes en ascuas. Non me repare por miña boa. Se ben cambiamos de tema. Quero saber todo con pelos e sinais. Mira esta, non, tanto non. Veña. Que?
Que? Foi maravilloso. Sí. É que Ricardo é adorable. Pero a ver, é cariñoso ou non? Moito. Ai, canto me alegro por ti, Lucía. Pois eu de vos sí que me lembro. Fixestes unha morea de cartos descargando contedores pro meu home, Mateo Veloso. Outra cousa non, pero pagar pagaba moi ben, non si? Mágoa que morrese. Sobre todo para min. Dun día para outro deixoume soa neste mundo de pirañas. Claro que contaba coa miña xente cando máis se necesitaba. Contaba con Pincho e contaba con vos, non si? Sentímoslo moito, Vanessa. Vanessa. Perdón, señora Viaño, nos... Veloso! Señora Veloso! Para vos sigo sendo a señora Veloso. A mesma que traizoastes, a que deixades aquí tirada neste charco de sangue. Agora xa vos lembrades de min? Déxenos marchar. Ninguén vos lo impide. Non si, Antón?